Comezamos o Galicia Noticias con temas relacionados co tráfico porque estes días é especialmente complicado circular por Vigo. A instalación do Nadal da cidade e as obras nalgúnas zonas súmanse agora aos diversos actos polo Día da Policía, unha situación que uns condutores levan con resignación e outros con desesperación, Carlos. A celebración do Día da Policía supuxo restriccións e cortes de tráfico en boa parte do centro de Vigo. Algúnas rúas quedaron completamente cortadas a circulación e outras, como esta do Areal, con limitacións ao tráfico. Se ven dende hai varios días, algo que causaba molestias pros veciños. Como vemos, tamén houbo que desviar as rutas de varios autobuses urbanos, porque moitos pasan xusto pola zona da celebración e tamén se suprimiron algunhas paradas. Incluso algún aparcadoiro chegou a poñelo cartel de completo. Estaban completas as prazas neses estacionamentos. En xeral, a circulación só estaba autorizada no centro, os coches permitidos pola policía, se ven algunhas rúas en concreto, estiveron absolutamente cortadas ao tráfico durante a mañá. Para que unha policía celebrase a súa festa, outra tivo que traballar arreo. Estas eran a imaxe e a conversa máis repetidas no centro de Vigo. E como chegou ali a xente? Claro, e non te pasa nada. Por allí metes sin Rosalía, debes de un parque, ¿vale? Pois viñamos a inscribirme eu en unha formación e estamos aquí dando voltas, que xa vou media hora tarde. E bueno, aquí andamos, a ver se chegamos pronto. Pois moito, porque vivimos aquí, somos veciños da zona e xa levan así 3 días. Houbo aí un poquinho atasco aquí na saída da autopista, pero bueno, non houbo moito atasco. Ben. Bueno, non, realmente non vivo aquí, pero veño de xa a miña parexa que ten que ir aí a un tema, entonces a verdad que está un poquinho liado. En concreto eu vou a Vialia e estou dando voltas para poder chegar ali. O acto curtou a zona pola que pasan a maioría dos autobuses urbanos de Vigo. Había que desvialos a pé de asfalto e en tempo real. Todo está planificado, pero hai cortes imprevistos. Ahora mismo está o cruce de Colón totalmente aberto en este momento. Dentro de pouco empezan o evento e ao mellor en 5 ou 10 minutos nos cortan o cruce de Colón. Entonces nós temos que, en ese tempo, temos que desviar os autobuses por outro sitio. Meternos por calles que normalmente son de sentido único y las convierten de repente en doble sentido, tienen que hacer giros que no lo hacen habitualmente. Tamén se encheron algúns aparcadoiros, se quedaba libre unha praza, ocupábase de contado.